Camões do Colorado, e non coñecemos, pois, a Lagoa do Ceo. Entón, necesitamos a gran pantalla para dar a coñecer o noso gran patrimonio paisaxístico que temos aquí, a nosa gran gastronomía. Temos que estar na gran pantalla para dar a coñecernos a nós mesmos e os demais. Eu podo dicir que moitas películas da miña, por exemplo, se fixe que estivemos nun festival de Houston, dos festivales máis antiguos de Estados Unidos, onde salieron todos os grandes directores facendo curtas, leva 50 anos, ganamos, Amor foi a mellor película, competíamos con cantidad de países, foi a mellor película internacional que estivemos. Moitos americanos, na estrea da película en Nova York, había 450 norteamericanos, tivemos 2 horas de coloquio con eles, todos os norteamericanos non sabían que existía Galicia, ni que existía a nosa cultura, a nosa paisaxe, a noso idioma. Sei, por hoteles e tal, que cantidad de norteamericanos viñeron a visitar todas as paisaxes gracias a nosas películas. Temos que estar na gran pantalla. E agora estamos nun momento moi interesante. Valdeorras é unha terra privilexiada, porque a primeira longa-metraxe do cine galego que se rodou en 1987 é sempre Sonxa, e rodouse en Valdeorras, en Santoalla, en André de Petín, rodouse no barco, rodouse... O sea, gracias ao tono de Valdeorras, con eses tonos das follas de estas, o xea blanco, colle un racimo de uvas pintas, con un vestido branco na viña, e machaca, e hai unha gran secuencia de amor, non? O viño, Valdeorras, de sexualidade e esas cores, non? Entón, creo que estamos nun momento, xa non empezou aí un camiño, e agora o cine galego está nun momento excepcional, estamos ganando festivales en todo o mundo, entón, que o cine, unha das cousas é as institucións que están apoiando, pero tamén o público, tedes que ir ao cine a apoiar as nosas películas, non? Ser un pouco... Bueno, entón falábamos de Roberto, e non vos vai a contar un pouco como vai surdindo para Deloitte. No, sí, o que comentabas, a ver, Ignacio, a idea dele era facer unha película con xente de aquí, entón, el o que fixo foi un casting por todos os institutos da comarca, e, bueno, sempre yo conto a Ignacio, eu acabei na película de casualidade, non conseguí, porque había unhas, bueno, tíamos unha data para quedar e tal, e, bueno, gracias a un amigo, cheguei a ese casting. Non, porque quedase dormido, non? Porque había quedado dormido, sí, bueno, era época de estudos, andas pa aquí, pa lá... É de festa. De todo, claro, é unha época da vida que non che dá o corpo pouco. E, bueno, pois de casualidade acabei indo a ese casting e, mira, ao final, pois, unha experiencia que penso que nunca se vai repetir na miña vida. E sempre recordo os momentos que pasei con vos como algo... Antes, o sea, pasaron tantos anos e parece o que decíades antes que foi increíble.